entendo que Vox tuvo bons resultados, está no seu dereito de pedir, pero tendo en conta, na miña opinión, primeiro que engañou as eleccións ampliamente, con moita diferencia sobre Vox, o Partido Popular, por lo tanto, calquera solución debe ser proporcionada aos apoios de cada un, e hai unha circunstancia, o Partido Popular non precisa o voto positivo de Vox, basta cunha abstención, cousa que non sucedía antes. Creo que isto tamén hai que telo en conta e despois coller un pouco de perspectiva e ver que o 60% dos extremeños expresáronse nun sentido de querer que goberne unha tendencia, ou polo menos un conxunto de tendencia, non sei que maneira, se en solitario, en coalición, pero isto está aí, esta matraca de se hai que depender ou non depender de Vox, oiga, é que a suma dá un 60% e o Partido Popular solo casi un 45, un 43% dos votos. Creo que os extremeños falaron con bastante claridade e, polo tanto, eu agardo que haxa ese sentidiño a partir de ahora en Extremadura para actuar en consecuencia.